En Valdoviño andan a ver como poden resolver un enigma que din que non viran xamais. Buscan a persoa que abandonou un cadaleito ao pé dun colector do lixo. Eu quedei-me tonta ya cando dixeron aí que parecera iso. Me parece algo tan, non sei, es que de non creer que... Esa xente, de verdade, está mal da cabeza. É macabro, non? Mas só faltaba que estuvera tamén con algo dentro, non? E que están perplexos en Valdoviño. O motivo xustifícao: alguén abandonou un cadaleito ao pé dun colector na zona do colexio. Vírono ao pasar co coche e avisaron no concello. Veu comprobalo Benito e aquí estaba. Eran os restos dunha caixa, un achado de película. Como ben dixe, é unha película. O que se vía era a tapa superior dun ataúd, dada a volta, chamei a policía local, se personaron aquí e miramos. E claro, eles tamén era unha cousa que nunca lles ocurrira encontrarse con un ataúd tirado ao lado dun contenedor. Unha caixa de morto, por sorte, sen pinta de que fora ocupada. Se houbera huesos ou algo, restos humanos, que por suerte non había nada. Había un saco, e efectivamente valieramos un saco, pero era a tapicería dos restos que estaban xa espallados por aí. E nada máis. Se non encontrábamos nada, que procederamos a recoller e listo. Nin restos, nin rastro para tirar do fío e tentar resolver o misterio. Casas non hai cerca, e claro, cando tiraron aí, cando tiran o que non deben, nadie debe nada, así que isto supoño que virían cunha furgoneta, con algo, e tiraron aí e xa está. E agora queda un misterio. Un misterio que tamén tenta buscarlle explicación á veciñanza. Diría que non sou de carnaval, eu parece bueno, non sei. Que alguien lo compraría para por si acaso y ahora ha dicho, bueno, pues ya no lo uso y lo ha tirado. ¿Quién tiene un ataúd en casa? ¿O quién se le ocurre tirarlo? No sé, no lo entiendo. Es algo que no... Creo que todo el mundo está un poco en shock. Anécdotas á parte, dende o Concello lembran que hai un servizo de recollida de residuos voluminosos e que hai multa para quen incumpra. Piden colaboración para tentar dar cos donos do cadaleito e cargarlles o morto.